Poñémonos en marcha. Despois do tempo de matina líder con Antonio Lodeiro, aquí estamos. Pois para principiar durante 3 horas a programación local que fala de Santiago de Compostela, pero tamén da nosa realidade. Esa realidade da nosa contorna, 30 e pico concellos, 8 9 comarcas, unha delas pois está o Barbanza, está o Concello de Boiro, e de vez en cando pasa por aquí para actualizar as noticias o seu alcalde, o seu rexedor, José Ramón Romero. Moi bo día, benvido novamente. Hola, bons días e moitas gracias. Como van as cousas? Como deixou o Concello? Chovendo, non? Sí, chovendo, pero moi ben. O Concello vai funcionando e iso é o importante. Bueno, benvido, imos analizar varios temas que teño por aquí anotados, e un deles é un recoñecemento recente que tivo o Concello de Boiro, neste caso da Federación Española de Municipios e Provincias, é así, non? Sí, efectivamente, sí. De que se trata ese premio? Bueno, pois é unha convocatoria que fai a Federación Española de Municipios e Provincias xunto co Ministerio de Educación, Formación Profesional e Deportes, e, bueno, foi un proxecto que foi presentado na categoría de mellora de convivencia escolar en municipios ata 20.000 habitantes, e, bueno, é un premio a nivel de España, e a verdade que estamos contentísimos por recibir este premio, e, bueno, o premio recibimos polo proxecto Enclave que temos dende o curso 21-22, un programa moi pionero a nivel de España que puxemos e fixemos dende o Concello de Boiro, dende, bueno, o equipo de goberno xunto cos técnicos e tamén toda a comunidade educativa, porque é un recoñecemento a toda a comunidade educativa e a este equipo de goberno, e, bueno, é un premio de boas prácticas na prevención do absentismo e mellora a convivencia escolar, non? E a verdade é que, bueno, estamos nunha nube, non? E que fagan ese reconocemento por esta labor tan boa que estamos facendo dentro do Concello, pois, bueno, é de agradecer e darnos ánimos e folgos para seguir traballando pola comunidade educativa, non? Bueno, pois está, parabéns por ese recoñecemento, como digo, a nivel estatal, en clave, un proxecto vinculado ao mundo educativo, que hai que ter moi en conta. Máis asuntos tamén, estábamos vendo como se están comenzando, penso que sí, xa as obras na última entrevista dixo que a vivenda social é fundamental, entre outras moitas áreas que teño por aquí e que avanzaremos se foron precisamente avanzando ou non, pero esta sí, construción de vivenda social e aposta, bueno, máis que construción, rehabilitación, non? Sí, era unha antigua vivenda dos mestres do CIP Praia Xardín, concretamente unha unifamiliar donde vivía o director do colexio, e, bueno, donde cando entramos no goberno recuperamos todas as vivendas, non só esta unifamiliar, sino 3 bloques de vivendas con 6 apartamentos cada un dos bloques. Temos ali 18 vivendas que tamén estamos xa con proxectos en marcha. Acabamos de acabar pois unha que era a vivenda unifamiliar que ten 104 metros cuadrados que vamos a dedicar a vivenda de emerxencia social para aquelas familias que nun momento determinado por cualquier circunstancia pois necesiten uns días estar utilizando esa vivenda. Podo poñer un exemplo, pois un incendio dunha vivenda e durante unha temporada pois non teñan onde aloxarse esa familia, pois podemos aloxala nesa vivenda mentras non arregla a súa vivenda, que, bueno, polos danos... O sea, non é de longa duración, senón vivendas circunstanciais e momentáneas para subsanar algún tipo de incidencia, como acaba de nomear. Efectivamente, eso fixémola con fondos propios, invertimos preto de 75.000 euros e adotamos de elemento de inmobiliario gracias ao post social da Diputación, preto de 18.000 euros que puxo a Diputación para darlle contido aos muebles, non, da vivenda. A semana pasada estuvo o presidente pois facendo a inauguración comigo e, bueno, estamos moi orgullosos pois poñer este tipo de vivendas. Agora estamos pendentes de aprobar un reglamento para regular o uso desa vivenda que intentaremos levar agora a principios de ano a pleno e, bueno, e xa ter todo o que é a vivenda e máis o reglamento en marcha para, bueno, se dá unha circunstancia dunha emerxencia, pois ter onde aloxar a esas familias, non? A verdade é que estamos moi contentos, a verdade é que estamos traballando xa, como dicía antes, sobre os bloques tamén das outras vivendas. Presentamos fai xa meses con Agadea, un convenio con Agadea, donde prestamos durante 50 anos ese bloque, donde vai haber un centro de día con 47 plazas e uns apartamentos, e que xa están en marcha esas obras e que contamos que no mes de maio deste vindeiro ano, do ano 26, pois xa estén finalizados as obras. E agora estamos traballando con outra entidade da comarca do Barbanza, tamén unha entidade
social para nos próximos meses tamén facilitarlle outro bloque de vivendas para un proxecto tamén interesante que presentaremos no seu día, e xa estamos traballando no tercer bloque tamén para darlle contido social. Eu creo que é unha boa actuación porque damoslle uso a unhas vivendas que estaban infravaloradas, que estaban no centro urbano en malas condicións, que vamos a rehabilitar, vamos a mellorar o entorno e vamos a dar un carácter social, non? Eu creo que orgullosos destos proxectos. Accións sociais fundamentais neste tramo de goberno socialista en Boiro, sí? Pois sí, a ver, vai nos nosos xenes, no noso partido, e como non podía ser de outra maneira, pois facer obras en prol social, non? Plans de emprego, oferta pública de emprego. Hai novidades con este sentido? Pois sí, acabamos de publicar a semana pasada a OPE do 2025, non? Oferta de emprego público, onde se van a convocar 9 plazas estratégicas para o noso concello, e bueno, e vamos a sacar agora durante o ano 26 todas as do que nos quedaban do 23, a OPE do 23, a OPE do 24, e vamos a sacar tamén a OPE do 25, polo cal pois vamos a incrementar o persoal de forma considerable, plazas que estaban aí vacantes e que bueno, e que queremos que xa teñan xa un uso pois, oye, profesionalizado e que avancemos como concello, porque sabemos que o tema personal é fundamental para que un concello funcione, non? Sí, está en horas de necesidade, sí. Sí, claro, sí. Todos os concellos estamos na mesma situación, con falta de personal, e isto vai ser unha mellora considerable, non? Son plazas distintas? Sabes se algunha das plazas concretamente ou son plazas diferentes vacantes que hai necesidades? Vaise convocar a de director e abogado do CIN, vaise contratar tamén un técnico de patrimonio a escala técnica, da 2 administrativos C1 e un operario de fontanería. Esas son as 9 plazas que se publicaron na OPE 2025, pero, como lle dicía antes, temos independientes de convocar as do 23 e do 24, que intentaremos sacarse a todas este ano 2026. Vale. Máis asuntos, falaba desa vivenda social, desa rehabilitación, comenzaron tamén, se non me corrixo o alcalde, a reforma da Casa da Cultura. Pois sí, é unha obra ambiciosa reforma da Casa da Cultura. Exactamente, sí, neste momento é a obra máis grande que estamos realizando neste momento. Estamos invirtindo nesta obra preto de 4 millóns de euros, concretamente 3.800.000 e pico euros, donde é con financiación propia, e temos tamén unha subvención do PIREP de fondos europeos por preto de 1,5 millón de euros. Unha obra para nós estratégica para darlle ese revulsivo ao Departamento de Cultura. Dende que empezamos no goberno aumentamos a oferta cultural máis dun 200%, e agora pois tocaba pois mellorar as instalacións que dependen do Departamento de Cultura, non? E a instalación, por dicilo estratégica, pois é a Casa da Cultura, con un novo auditorio con capacidade para 535 persoas, non só o auditorio, sino todo o que é a edificación, que é unha edificación do ano 87, que cumpleu durante 40 anos pois un acometido pois moi importante, pero bueno, que agora estaba obsoleto e que había que adaptalo ao siglo XXI, non? Eu creo que con esta obra, unha vez finalizada, vamos a mellorar a programación cultural, porque había actividades culturales que non podíamos atraer a Boiro porque non tiñamos un recinto adecuado para poder aloxalas, e con esta obra pois vamos a poder aloxar todo tipo de actividades culturales, xa non só por capacidade, sino por instalacións. E eu creo que vamos a ter unha instalacións acorde para outros 40 anos. Pero non queda aí, non? Temos un proxecto estratégico para mellorar todos os centros sociales do noso municipio. Vamos a mellorar o centro social de Cabo de Cruz, unha obra que se fixo fai moitísimos anos que non quedou nas mellores condicións, e que, ten unhas deficiencias que hai que corrixir, que durante estes últimos 20 anos non foron corrixidas. Vamos a corrixilas este goberno. Vamos a mellorar o centro social tamén
de Cures, cunha obra importante, unha renovación integral. Vamos, por fin, recuperar a Casa do Mar de Cabo de Cruz, unha obra que os veciños están pedindo desde fai moitísimos anos. Vamos a mellorar o Centro Social de Escaraboto, o Centro Social de Banqueiro. Estamos tamén mirando a ver se somos capaces de recuperar tamén Ponte Beluso, tamén a unitaria de San Ramón. Que dicir, é unha renovación integral de todas as instalacións culturales que vamos a abordar durante este ano 26 e principios do 27. Pois o avance que nos está dando aquí o alcalde, que ten que ver con darlle pulo á cultura e artellar tamén nos diferentes outros núcleos máis ao lado do núcleo urbano, pois que tamén a cultura este viva, o ocio e a reunión entre veciños, ao fin e ao cabo. O Nadal chegou a Boiro tamén, ou estades agardando... Pois sí, a verdad, o Nadal chegou a Boiro, iniciámolo con ese encendido de luces o Venres 5, xa este fin de semana estuvo cheo de actividades, e, bueno, entre o Concello de Boiro e a Asociación Boirense de Empresarios, pois fixemos unha programación de Nadal cheo de actividades desde principios de mes pois hasta despois de Reyes. Dende aquí invitar a todos os veciños e veciñas da comarca e tamén de aquí de Santiago, como non pode ser de outra maneira, que se acerquen a Boiro a disfrutar pois destas actividades que puxemos con todo cariño entre nós e a Asociación Boirense de Empresarios, porque estamos, a verdade, moi coordinados entre as dúas entidades, tanto o público como o privado, pois que disfruten do noso concello, da nosa xente, da nosa gastronomía e das nosas actividades que con tanto cariño programamos para eles. Que importante esta mención aos empresarios, aos comerciantes de Boiro, porque neste caso hai outros concellos, como por exemplo Padrón, que botan en falta que non haxa unha asociación destas características. Importantísima esa colaboración. Este é un exemplo, de Boiro, Arzúa e outros moitos, Ames... Sí, eu creo que é fundamental. Eu que veño desa casa, non? Que dicir, eu veño de representar durante anos a Federación de Empresarios do Barbanza e ser directivo durante moitísimos anos da Asociación Boirense de Empresarios. Conozco a casa e creo que é fundamental esa colaboración público-privada entre o Concello e os empresarios, e que todos vayamos da mesma man, e creo que é fundamental, non? Fundamental e necesario. Importante esa colaboración e importante tamén este período de Nadal para o comercio, onde se aposte por as políticas locais de mercar en Boiro, e non... Boiro ten de todo para... Sí, a verdade, a verdade é que temos todo, absolutamente todo, e todo moi ben coordinado, todo moi ben engrasado, e, bueno, e os resultados están aí, non? E sempre yo dixen, cada vez que vin a esta casa, que veño con moitísimo gusto, que Boiro está de moda, e iso non é un feito, non? Sigue o lema, entón, sigue o lema. Sigue o lema, porque si realmente o vivimos, non? É unha población moi viva, con moita enerxía, e o estamos vendo no comercio, o comercio que está vivo, que está pasando por un momento bonito, e tamén con esas campañas, non? Que fixo, como por exemplo a Diputación, eso, Merca na túa vila, que dou un pulo moi grande, donde os comerciantes me trasladan. Funcionou moi ben. Fomos o segundo concello de toda a provincia donde máis bonos se gastaron, e iso é un orgullo para nós, e seguir traballando non só para o comercio, sino tamén para a hostelería, non? Estamos rematando o ano, pois que se pudo facer en cuestión de... Dicía que a obra máis voluminosa de inversión e demais é a da Casa da Cultura, pero que outras obras se pudo sacar adiante? Canto orzamentos investiu neste tempo? Sí, pois lle podo dicir que estes últimos meses estuvimos facendo licitacións en obras a través de fondos de subvencións por preto de 7 millóns de euros, concretamente 6.700.000 e pico mil, casi 6.800.000. Unhas xa estuvemos finalizando e outras están en marcha, e, bueno, agora sí que está a maquinaria funcionando ao 100%, e xa estamos traballando para empezar xa con outras licitacións de obras, pero xa lle digo, temos ahora neste momento obras por valor de preto de 7 millóns de euros en marchas, e obras moi importantes e moi necesarias, e non só no casco urbano, non? Sino espalladas por todo as localidades, non? Te
te podo dicir de moito tipo de obras, desde obras de saneamiento, desde obras de asfaltados, de rehabilitación de edificios, de rehabilitacións de zonas de ocio, obras de moi diversa índole, que, bueno, que para que os veciños estén informadas, puxemos paneles informativos no hall do Concello e nas pantallas que están ciscadas por toda a población, e bueno, e estamos agora imprimindo unha revista que próximamente saldrá a luz, que recibirán cada veciño no seu domicilio, onde lle explicamos as obras que están en marcha, outras que xa están finalizadas e máis os servicios que puxemos en marcha, porque queremos ter ao tanto aos veciños e veciñas do que se está facendo no Concello e que vexan que realmente estamos traballando ao seu servicio, non? Haberá orzamentos, non? Como está o tema Sí, presupostos? de feito os temos moi avanzados. A idea era leválos agora contra a final de ano, pero, bueno, debido ás baixas que temos no Concello de persoal en postos estratégicos, non nos foi posible leválos, e vamos a intentalos leválos polo menos no primer trimestre do ano. Se pode ser no pleno de xaneiro, irá no xaneiro, e como moi tarde, febreiro, marzo. Vamos a poñernos ese objetivo, que no primer trimestre do ano tendremos novos presupostos. A verdade que o tiñamos todo moi encauzado, pero, bueno, si é verdade que en departamentos estratégicos para sacar os presupostos pues, temos unhas baixas e que, bueno, intentaremos pois agora a principios de ano leválos. Teño que preguntar, xa para rematar, pues todo o que está vivindo o seu partido en Galicia, bueno, pues en todo o Estado tamén, pero particularmente en Galicia. Hai moitos alcaldes, alcaldesas que se manifestaron. Ten algo que dicir con todo o que está acontecendo no PSDG-PSOE o cal milita? Pois non, a verdade é que o que hai que facer é acción-reacción. Cando en todos os partidos pasa de todo, e sobre todo en partidos tan grandes, pois bueno, o que hai que ser firmes, hai que reaccionar o máis rápido e posible e bueno, e caiga quen caiga, non? O que está claro é que todos os partidos teñen esas cousas, non, bueno, é consuelo de tontos, pero é a realidade. Hai uns que non reaccionan a tempo e manteñen durante moitos meses a xente que, bueno, que vese salpicado, e outros que reaccionan rápido, non? E neste caso eu creo que o partido reaccionou rápido, e iso que se lle pide aos que están representando nas altas instancias o noso partido, que a reacción sea rápida e que bueno, e que se protexa quen ten que protexerse, que neste caso son as vítimas, non? Eu o que pido é que se reaccione e que seamos contundentes e diferenciarnos dos demais partidos que vemos que non reaccionan e que manteñen hasta o último momento pois a quen incumple, non? As explicacións que se deron por parte dos directivos do partido lle convencen a vostede? Foron precisas? Bueno, con matices, eu creo que se reaccionou pois rápido desde o conhecemento que eu teño no momento que se supo desa denuncia, vamos a decir, formal, e bueno, eu creo que xa esta persoa por xa está apartada do partido, e agora o que toca é traballar e, bueno, depurar responsabilidades si as hai, non? Pois alcalde José Ramón Romero, alcalde de Boiro, que vaya moi ben, bo Nadal. E vostede gustalle o Nadal? Pois sí, a verdade é que sí, sobre todo polos nenos, non? Quer dicir, polos nenos que temos na casa, ao final hai que vivilo, e sí, a verdade é que me gusta. Pois a disfrutar do Nadal, e se non nos vemos antes, pois no 2026 compartiremos de novo o micrófono para coñecer como vai avanzando a mellora da vida dos veciños e veciñas con vostede. Graciñas. Moitas gracias.